Nin 8 años tiña cando se decatou. Ela 15 anos e fermosa nun patio cuberto de crilandas de follas de acibro e fitas de cores, estrado de varas de bimbieira, coroado polos foguetes e o maino sol do inverno. (13 horas). Conferencia de prensa en San Caetano. O conselleiro de Medio Ambiente e Recursos Mariños, empeante o atril con micro, serio, esconqueirado e con voz apoucada, terma das ideas seguindo un estrito guión que alguén lle preparou durante a mañá. A árbore marcada era o amigo que todos os anos, sen faltar ningún, fornecía a cociña de leña e proporcionaba castañas para, polo menos, matar a fame dos rexos invernos. Don Francisco, con paso firme e decidido, ven por el sorteando aquela macabra danza de morte que os polos executan e collo da man. Pecha a portada e leva o cara adiante, arrastra o case e ri. Ri mentres os polos descabezados se ciscan polo patio, chocan desnortados contra as paredes da eira, incrústanse na boca do fogo. E con 15 anos, como andas ti soa polas portas? Se son costureira, rezou a ela, como se el non fose capaz de catar tal lóxica. Sala de lecer asistidos, reza o letreiro. Entón atravesa o corredor e asoma a cabeza case ao mesmo tempo que un raro cheiro lle agrea as ventas. Pensa que a senetude tamén ten esas cousas, un certo noxo inicial, pero que terme desa impresión entretense en inspeccionar o amplo rectángulo con paredes en decoración e escaso mobiliario. Nunha beira, dous velliños permanecen absortos diante dunha televisión acesa que vadúa mansamente. Outros 10 ou 12, como unha bandada de paxariños quedos nas polas dun castilleiro sen follas, pousan polas cadeiras dos lados ou dormiñan coa cabeza ladeada e a baba escorrendo da comisura máis baixa ou teñen os ollos abertos e semillan. Entra sen dicir nada e senta coa cabeza agacha tal un neno ao traste tras unha falcatruada. Ela vólvese cara a el e el cátalle sen querer os zapatos de medio tacón, tamén a faciana limpa e a mirada temerosa do intre aquel.